vencida pro equipo cercedense. Gañou por 1-0 con moitos apretos diante do Dorneda, iso que dispuxo de moitísimas oportunidades como esta de Joselu, o mellor do Dorneda, o seu porteiro Manu. A destacar tamén a temporada do Dorneda, Gus. Sí, sí. Fíxate, o Dorneda deu poucos sustos, pero algún importante como ese de Chequi. E o partido cambiou no minuto 70. O gol marcado por Adrián Vázquez, unha pequena axuda. Defensa do Dorneda e o Cerceda, que lle podía quitar ese posto o Cerceda, pero aconteceu iso. Minuto 85, que se mete no playoff como terceiro clasificado.